Ola, hoxe imos adicarnos ao estudio do aparello circulatorio. Este aparello ten 5 funcións principais. A primeira, que os nutrientes absorbidos no intestino delgado e no intestino grosso despois da digestión son distribuídos polo organismo. Unha segunda, que é o oxíxeno, que chega aos pulmóns a través do aire e transportado a todas as células. Terceira función, que as sustancias de refugallo van aos riles, ao fígado e aos pulmóns, que son os órganos excretores, para ser expulsadas despois ao exterior. Unha cuarta función é que as hormonas e outras sustancias son levadas ata determinadas células para exercer aí unha función determinada. E a quinta función é unha función defensiva, grazas aos glóbulos brancos. Este aparello circulatorio consta de 3 partes importantes: unha bomba, que é o corazón, unhas tubaxes, que son os vasos sanguíneos, e un líquido, que é o sangue. Comenzamos co sangue, que está formada por un plasma, líquido amarelado que contén sales minerais, proteínas, nutrientes e sustancias de refugallo, e as células, que son os eritrocitos, leucocitos e plaquetas. Todas estas células créanse na médula ósea, principalmente dos osos longos, a partir das células nai. Os eritrocitos, tamén chamados glóbulos vermellos ou hematíes, ao pouco de ser creados na médula ósea, perden o seu núcleo para ter máis capacidade de transporte. Teñen forma de disco bicóncavo e unha cor vermella característica, debida á presencia de la proteína hemoglobina. Esta proteína, na súa composición, ten ferro e ten a capacidade de transportar oxíxeno, que é a principal función dos eritrocitos, transportar o maior número de oxíxeno ás células do corpo. A segunda tipo de células son os leucocitos, tamén chamados glóbulos brancos. A función destas células son a defensa do organismo e lo fan de diferentes formas. Granulocitos e monocitos fagocitan, é dicir, engulen partículas. Os granulocitos, partículas pequenas, e os monocitos, partículas grandes. E despois están os linfocitos, que son as células máis importantes na defensa do organismo, principalmente os linfocitos B, porque van a crear unhas sustancias químicas chamadas anticorpos, os cales nos van a defender fronte aos elementos extraños chamados antíxenos. E, finalmente, as plaquetas ou trombocitos, que son fragmentos de células creadas na médula ósea, e a súa función é taponar os vasos sanguíneos danados, impedindo que salga o sangue e impedindo que haxa hemorraxias. Imos cos vasos sanguíneos. Hai 3 tipos. Primeiro, as arterias. Son grandes vasos e levan o sangue que vai desde o corazón ao resto do corpo. As súas paredes son grosas, elásticas e musculosas, porque teñen que resistir a gran presión con que o sangue é impulsado desde o corazón. Estas arterias ramifícanse en arterias de menor diámetro, chamadas arteriolas. Depois están as veas, que levan o sangue de regreso ao corazón. As súas paredes son moito máis delgadas e o sangue flúe lentamente, con menos presión. Para evitar o retroceso de sangue, existen unhas válvulas semilunares, e ademais o movemento dos músculos fai que comprima as veas, impulsando o sangue sempre cara adiante. Estas veas ramifícanse en veas de menor diámetro, chamadas vénulas. E o terceiro tipo de vasos sanguíneos son os capilares, que son as ramificacións máis finas destes vasos sanguíneos. As súas paredes son finas, formadas por unha única capa de células endoteliais, o que va a facilitar o intercambio de sustancias coas células. E o corazón. O corazón é un órgano con forma cónica, musculoso, oco, situado no tórax, entre os pulmóns, lixeiramente ladeado cara ao lado esquerdo. O músculo que forma o corazón chámase miocardio e está rodeado dunha fina membrana chamada pericardio. Hai un tabique longitudinal que divide o corazón en 2 metades, esquerda e dereita. Cada unha das mitades ten unha cavidade superior chamada aurícula. Temos a aurícula esquerda e a aurícula dereita, e unhas cavidades inferiores que é o ventrículo esquerdo e o ventrículo dereito. Cada aurícula se comunica co seu ventrículo a través dunha válvula. No caso esquerdo está a válvula mitral
no lado dereito está a válvula tricúspide. Agora imos estudiar as vías de entrada e de saída ao corazón. As vías de entrada á aurícula dereita son as veas cavas, tanto la superior como la inferior. Las vías de entrada a la aurícula esquerda son as veas pulmonares. Hai dúas veas pulmonares esquerdas e dúas veas pulmonares dereitas. Las vías de saída al corazón están la arteria aorta, que es la que sae no sangue del ventrículo esquerdo, e o sangue sae do ventrículo dereito a través de la arteria pulmonar. Tanto a la entrada de la arteria aorta como de la arteria pulmonar hay unas válvulas. En el caso de la aorta chámase válvula aórtica y en el caso de la arteria pulmonar chámase válvula pulmonar. Imos a ver como funciona o corazón. O corazón o que fai é bombear sangue de forma permanente mediante unos movimentos rítmicos. Al movimento de contracción se le chama sístole e ao movimento de relaxación se chama diástole. Isto ocurre en tres fases. Primeiro, hai unha sístole auricular, é dicir, as aurículas que están cheas de sangue se contraen e fai que o sangue que conteñen pasen aos ventrículos correspondentes. A continuación, se contrae el ventrículo en lo que se llama la sístole ventricular. Los ventrículos se contraen, as válvulas que separan la aurícula y ventrículo péchanse impedindo que o sangue retroceda y ábrense as válvulas arteriais, tanto la pulmonar como la aórtica, permitindo que o sangue salga polas arterias. É unha terceira fase que se chama diástole. As aurículas volven a relaxarse, énchense de sangre, os ventrículos se relaxan e se pechan as válvulas arteriais. E este ciclo repítese continuamente. A circulación do sangue. No caso dos humanos, a circulación é completa e doble. Isto que quere dicir? Completa, porque non se mestura o sangue oxigenado coa sangue desoxigenada, e é dobre porque consta de dous circuitos. Imos a ver primeiro a circulación menor ou tamén chamada pulmonar. O sangue desoxigenado sae do ventrículo dereito, a arteria pulmonar, dirixíndose aos pulmóns. Alí ramifícase en arterias de menor diámetro, arteriolas e capilares, que chegan hasta os alveolos pulmonares. Nestes alveolos realízase o intercambio de gases, é dicir, o sangue cede dióxido de carbono al alvéolo e recolle do alvéolo oxígeno. Por tanto, o sangue que sale dos alvéolos está cargada con oxígeno, pasa ás veas pulmonares que levan o sangue oxigenado desde os pulmóns, entrando na aurícula esquerda do corazón, a través desas veas pulmonares. A outra circulación é a circulación maior ou sistémica. O sangue oxigenado sae do ventrículo esquerdo cara á arteria aorta. Esta ramifícase en outras arteriolas de menores diámetros e despois en arteriolas, dirixíndose a todo o organismo. Ao chegar aos distintos órganos do corpo, se produce nos capilares sanguíneos o intercambio gaseoso, cedendo oxígeno e nutrientes ás células e recollendo das células el dióxido de carbono e sustancias de refugallo que producen estas. O sangue retorna mediante as veas cavas que levan este sangue desoxigenado ata a aurícula dereita do corazón e remata o circuito. Agora, se sabedes máis sobre o aparello circulatorio, estades preparados e preparadas para atender os pacientes. Boa sorte.